Boas noites e benvidos un día máis aos servizos informativos de Estrada Televisión neste venres 24 de agosto. Comezamos, como sempre, facendo un repaso ás novas máis destacadas deste día en titulares. Tiñan un problema aí que parece ser que se habían entendido o anterior goberno que eso iba a levar carga e descarga e resulta que o proxecto non leva nada de aparcamiento ni de carga e descarga. A Comisión de Cultura celebrouse onte a 9 da tarde e un único punto da orde do día, que era a concesión de bolsas de estudio para o curso 2006-2007 na Escola de Música da Estrada. Os responsables da sección de fútbol sala do Clube Deportivo Estradense anunciaban o pasado 31 de xullo a renovación de Javi Gómez por unha tempada máis. Onte o Clube Bermellón comunicaba a decisión do peche de Arzúa de abandonar o clube debido ás súas ocupacións profesionais que non lle permitían asistir de forma continua aos adestramentos do equipo adestrado por Rodrigo Feijóo. Na noite de onte, o alcalde estradense, Xosé Antonio Dono, mantivo unha xuntanza cos veciños da rúa Serafín Pazo debido a que este solicita ao Concello que o proxecto contemple zonas de carga e descarga. Do acordado nesta reunión nos falaba este mediodía o propio alcalde. Onte a mañán tuve unha reunión cos veciños de Serafín Pazo, que é a calle esta que se vai a urbanizar agora, ou a semi-peatonalizar. Entón, tiñan un problema aí que parece ser que se habían entendido o anterior goberno que eso iba a levar carga e descarga e resulta que o proxecto non leva nada de aparcamiento ni de carga e descarga. Entón, estaban moi preocupados os comercios, sobre todo pescadería, porque claro, hai unha caldera de frío que non se pode romper por moito tempo. E entón, claro, necesitan cargar e descargar con un sitio próximo e varias veces ao día, pero depois tamén hai pubs, hai bares, hai unha librería, hai unha joyería que está mesmo na esquina, que decir que, bueno, hai unha serie de comercios que necesitan esa carga e descarga. Entonces eu que fixen foi convocar unha reunión co redactor e director da obra, que é Carlos Rosón, e coa empresa que é Espina e Delfín, que vai a fazer a obra, e cos veciños hoxe a mañán, para estudiar a posibilidade ou a viabilidade de meter un par de pequenas zonas de carga e descarga. O martes 28 e mércores 29 de agosto celebrarase a tradicional Romería dos Milagres de Requián, unha cita a que acoden todos os anos miles de devotos. O vindeiro martes 28 de agosto e mércores 29 celebrarase a Romería dos Milagres de Requián. O 28 haberá misa rezada a partir das 8 da mañá e a das 11 será en galego. A misa solemne con procesión das santas será a 1 da tarde. Pola tarde tamén haberá misas rezadas ás 6, ás 7 e ás 8. A parte musical durante o día estará a cargo da Orquestra Salsa Rosa, a Banda de Gaitas de Barbude e a Banda de Música Cultural da Estrada. A partires das 8:30 da tarde, gran verbena coas orquestas Limón e Salsa Rosa. Xa para o mércores 29 de agosto, misa solemne con procesión da Santa a 1 da tarde. Sesión vermú a cargo da Orquestra La Oca e pola noite gran verbena coas orquestas La Oca e Sintonía de Vigo. Tempo agora para a información deportiva. Javi Gómez abandoa o equipo de Rodrigo Feijóo 2 días antes do primeiro partido da pretempada debido a ocupacións profesionais. Os responsables da sección de fútbol sala do Clube Deportivo Estradense anunciaban o pasado 31 de xullo a renovación de Javi Gómez por unha tempada máis. Onte o Clube Bermellón comunicaba a decisión do peche de Arzúa de abandonar o clube debido ás súas ocupacións profesionais que non lle permitían asistir de forma continua aos adestramentos do equipo adestrado por Rodrigo Feijóo. O clube transmitiulle o seu agradecemento ao xogador pola súa sinceridade e a campaña realizada coa camisola vermellona, desexándolle sorte nos seus futuros proxectos. Javi Gómez deixa a Estrada logo de participar no título ligueiro do Reale, aínda que cun papel secundario fronte á titularidade de Juancar. O vicepresidente primeiro de Estradense, Manuel San Martín, informou que o clube está a buscar xa sustituto para Gómez, se ben non teña empresa. A baixa de Javi Gómez chega 48 horas antes da primeira cita amigable da pretempada para o Clube Deportivo Estradense Fútbol Sala. A Estrada cortará ao tráfico varias rúas o día da Volta Ciclista a España que pasará pola nosa vila o vindeiro domingo 2 de setembro.
Todos os estradenses poderán vivir o vindeiro domingo 2 de setembro a emoción do ciclismo profesional, xa que a segunda etapa desta proba, que comeza en Allariz e remata en Santiago, pasará polo centro da estrada. Unha etapa que tomará saída en Allariz ao redor das 2 da tarde e rematará na capital galega ao redor das 5:30, tendo o paso aproximado polo centro urbano do noso concello ás 4 da tarde. A carreira ven dirección Forcarei pasando pola Rúa do Progreso, as Casetas, Codeseda e a Estrada. Os ciclistas accederán ao centro urbano pola estrada de Forcarei e pasarán pola Rúa Pérez Biondi ata o cruce, onde xirarán á esquerda para subir a avenida Benito Vigo en dirección a Pontevedra. Seguidamente tomarán dirección á capital galega baixando pola avenida de Santiago ata a Gardería Municipal, onde proseguirán o seu camiño cara a Santiago por Pontevea, Ramallosa e Teo. As novas máis importantes do día en titulares. Tienen un problema aí que parece ser, que se habían entendido o anterior goberno, que eso iba a levar carga e descarga e resulta que o proxecto non leva nada de aparcamiento ni de carga e descarga. A Comisión de Cultura celebrouse onte a 9 da tarde e un único punto da orde do día, que era a concesión de bolsas de estudio para o curso 2006-2007 na Escola de Música da Estrada. Os responsables da sección de fútbol sala do Clube Deportivo Estradense anunciaban o pasado 31 de xullo a renovación de Javi Gómez por unha tempada máis. Onte o Clube Bermellón comunicaba a decisión do peche de Arzúa de abandonar o clube debido ás súas ocupacións profesionais que non lle permitían asistir de forma continua aos adestramentos do equipo adestrado por Rodrigo Feijóo. Pola nosa parte, nada máis, recordarlles que mañán será unha noite no Muiño, unha cita en Ouzande onde todos os que queiran asistir deberán ir provistos de cea e dunha lanterna, ademais de ir vestidos de época de cando se moían os muiños. Pola nosa parte, nada máis, saúdos e que pasen unha boa fin de semana.